autoridades, pregoeira, cartelista, benvidos a la LIN, a Feira do Cocido, a 56 Feira do Cocido. Para min é unha honra como alcalde darvos a benvida. Temos o día perfecto para un bo cocido, fai fresquiño, que non frío, e fai sol. O mellor é que non chova, e como non chove, temos garantizado un bo día. Desexo vos que vos divirtades moito, e sobre todo que comades ben e que cando volvades ás vosas casas, vaiades encantado de haber pasado unha xornada na LIN. Así que, sin máis, pasamos á encomenda do cocido. Da comenzo o capítulo. Boísimos días, donas e señores, a primeira das novas comendadoras é poeta, filóloga, traductora, videocreadora e unha activa e premiada xestora cultural coa súa propia residencia para escritoras e escritores na Coruña. Dende o ano 2009 dirixe obradoiros de traducción poética, festivais e ciclos mensuais de poesía sempre con autoras e autores galegos e internacionais. Dúas veces Premio Nacional da Crítica, Premio Espiral Mayor, Premio Ojo Crítico, Premio Fundación Nova Caixa Galicia, Premio Irmandade do Libro Autora do Ano no ano 2014, Premio González Garcés Galega do Ano 2023 e Premio da Cultura de Galicia, ademais de Premio Nacional de Poesía. Yoranda conta con 7 poemarios individuais, edicións bilingües galego-castelán para o resto de España e Latinoamérica. Libros publicados en inglés, francés, catalán, italiano, serbio, macedonio, esloveno e armenio. Plaquets editadas en alemán, francés, croata, macedonio, grego e chinés. Varias antoloxías con música, bilingües, en cómic poético e máis de 7 libros de poesía infantil, ademais de outras obras publicadas como editora, biógrafa ou traductora de poetas contemporáneos. Traballou durante anos en televisión, Premio Mestre Mateo da Academia Galega do Audiovisual, e recibiu bolsas como escritora en residencia en Rodas, Grecia, Múnich, Beijing, Escocia, Andalucía, Finlandia, California e Turquía. Con case 30 anos de traxectoria profesional na poesía, desenvolveuse con grandes experiencias que fusionan a escrita coa plástica, música, performance, arquitectura, danza e audiovisual. O seu último poemario é Materia, Premio da Crítica Española no ano 2022 e Premio Nacional de Poesía no ano 2023, mentras que o máis recente, dirixido a rapazada, é Paleta Planeta no ano 2021. A nova comentadora é a nosa pregoeira desta edición 2024, dona Yolanda Castaño. Prometo defender o cocido de la LIN e adquiro o compromiso de degustalo polo menos unha vez o ano, a ser posible, na compañía dos comendadores e comendadoras. Impoñe a capa o presidente en funcións da Xunta de Galicia, don Alfonso Rueda Valenzuela. Mira tamén. Autoritate, quan mi cociones dignitas concede, te comandatrice nominamos. Benvida. Ahora podes ir firmar ali que está dillo. Ahí. E imos ver as dotes da escritora e poeta tamén, co estadullo, con ese estadullo máxico que temos na encomenda do cocido, asinando a súa entrada na encomenda con ese arte e o seu turno de palabra. Un aplauso. Bueno, moitísimas grazas. Dixéronme que esta era 56 Feira do Cocido de la LIN. Viñen a ver que se cocía e vexo que se coce moito. Cócese, sobre todo, unión, a pesar de das posibles diferenzas que haxa entre todas as persoas aquí e as persoas que van a pasar por esta grande festa de Galicia que fai de la LIN, pois esa capital
febrerina, ¿no? De absoluta. Cócese a solidariedade, cócese a empatía e cócese, sobre todo, a celebración. Xa explicarei por que o cocido de Lalín espanta todos os posibles vicios, é contraria á preguiza, porque hai que facelo con moita calma, é contraria á ira, contraria á codicia, non son ingredientes excesivamente caros para facer unha boa festa, unha boa degustación. Espanta todo iso e espanta sobre todo a envexa, porque o máis fermoso é compartilo cos demás. Todo iso se coce en Lalín e para min é un orgullo ser esa sétima muller e primeira escritora como tal en poder disfrutar dunha oportunidade como este pregón. Moitas grazas e a disfrutar da festa. O seguinte comendador naceu en Pacios de Piñeira, Taboada, Lugo. Licenciado en Dereito pola Universidade de Santiago, foi conselleiro preautonómico e un dos redactores do Estatuto dos 16. Foi deputado autonómico nas 4 primeiras legislaturas e portavoz do Goberno Parlamentario Popular durante 11 anos. Foi conselleiro nos gobernos de Fernández Albor e Fraguer Ibarne, rexentando sucesivamente os seguintes departamentos: Educación e Cultura, na etapa de Fernández Albor, na que Galicia acadou a escolarización plena por primeira vez na súa historia, e Relacións Institucionais e portavoz do Goberno, dende que promocionou o Camiño de Santiago, que resurdiu con todas as súas virtudes tras a redacción e execución do Plan Xacobeo 93, aprobado por unanimidade no Parlamento de Galicia. Dentro do propio ano 1993, o Consello de Ministros de Cultura da Unión Europea calificou o Camiño de Santiago de fragua de conciencia cultural de Europa e a UNESCO elevouno a Patrimonio Universal da Humanidade. Novamente desempeñou Cultura e, finalmente, Asuntos Parlamentarios. Falamos de don Víctor Manuel Vázquez Portomeñe. Xuro defender o cocido de Lalín e adquiro o compromiso de degustalo polo menos unha vez ao ano, a ser posible na compañía dos comendadores e a ser posible moitas veces. Impoñe a capa don Román Rodríguez, conselleiro de Cultura. Autoritate coa mi cocciones dignitas concede, te comendatore nominamos. Benvido. Agora vai firmar. Vai firmar e por a firmar, a asinar co estadullo. Obviamente, seu diploma de honra. Señor alcalde e gran comendador, señores comendadores, os de anterior da hora, a súa compañía éncheme de ledicia, e non só de ledicia, senón tamén de honra. Dixía Virxilio, o gran poeta romano hai 2000 anos, autor da Eneida, que é unha das epopeas máis valoradas da historia da humanidade, que mentras os ríos corran, os montes fagan sombra e no ceo haxa estrelas, debe perdurar a memoria do premio recibido na mente do home agradecido.
Esas son, señor alcalde, os meus sentimentos neste momento. E, desde logo, expresados con palabras que eu non lograría superar. E é por dúas razóns. A primeira, porque efectivamente, como ben se leva dito, o cocido é o rei das nosas mesas. Nun país donde a cociña é arte. E ese cocido, ese rei, ese monarca, ten unha capital, que é Lalín. Unha vila con historia. E evidentemente a segunda razón enlaza con isto no sentido de que recibir unha distinción en Lalín é unha honra especial. E é unha honra especial, primeiro, porque unha vila ilustre do Camiño de Santiago, permítanmo. Segundo lugar, porque é cabeceira dunha comarca que está sementada, que iramos non, de castros, de ríos e de mil verdes, semella, sin duda alguna, aquel confín dos verdes castros que dicía Pondal, que cantou reiteradamente e nos entonamos cada vez que cantamos o noso himno, o himno de Galicia. Eu teño a sensación de que Pondal se inspirou nesta Galicia interior, que camiña comarca de Chantada, permítame tamén que invoque, forman a cuna do que as lendas e as tradicións da bella Galicia e, en consecuencia, nistas viven as esencias do noso país. En consecuencia, señor alcalde, gracias de corazón. Sempre levarei esta distinción, procurarei levála con honra, porque, como dicía o poeta, no meu corazón irá. Gracias. Licenciado en Xeografía e Historia e doutor en Xeografía aplicada pola Universidade de Santiago no ano 1995 coa tese Dinámica Especial en la Tierra de O Carballiño, acadando a cualificación cum laude, comezou a súa trayectoria profesional docente na UNED no curso 87-88, desenvolvéndose en diferentes cursos e institucións para consolidarse finalmente como membro claustral da Escola Superior Galaecia, actualmente integrada na Portuguesa Universidade Portucalense en Porto, onde, entre outros, desempeñou o cargo de director do Departamento de Ecoloxía e Paisaxismo e o de presidente do Consello Científico, coordinador de proxectos europeos e de proxectos de rehabilitación paisaxística e patrimonial entre o ano 2007-2009, desempeñou o cargo de delegado provincial da Consellería de Medio Ambiente e Desenvolvemento Sostible da Xunta de Galicia na provincia de Ourense, cofundador en maio de 1994 do Centro de Estudos Chamoso Lamas da Comarca do Carballiño, conferenciante, ensayista e autor de numerosas publicacións no campo xeográfico e histórico, moitas delas de carácter colectivo. Dende o ano 2015 desempeña o cargo de alcalde do Carballiño. El é don Francisco Fumega Piñeiro. Prometo defender o cocido de Lalín e adquiro o compromiso de degustalo, polo menos unha vez ao ano, a ser posible na compaña dos comendadores. Imponlle a capa don José Blanco. Autoritate coa mi cocciones dignitas concedid, te comendatore nominamos. Benvido. Moito obrigado. Vai firmar aí.
Buenos días a todos, comendadores, gran comendador, vecinos, asistentes a este acto. Quiero agradecer en primer lugar esa confianza, ese haberme permitido entrar en esta cofradía gastronómica que nos une y nos permite disfrutar de un dos platos esenciales de esta Galicia interior. Somos dos vilas, Carballiño y Lalín, ou dos cidades, que temos unha fonda relación que eu creo que non é casual. O cocido de Lalín naceu no ano 68, a festa do pulpo, como lle chamamos ali, do polvo, como se lle chaman outros sitios, é do 69, un ano máis tarde, e casualmente, despois de tantos anos de traballo, non de nós, sino das corporacións que foron pasando polos concellos e das persoas que tiran polos povos, conquerimos que hoxe seamos ou sexamos as dúas festas de carácter internacional con declaración turística. Eu creo que é un logro dese empuxe colectivo. Os nosos concellos, bueno, pois, do Carballiño, sabedes que somos terra de arrieiros, terra de feirantes, íbamos a levar o viño a Santiago, as cidades e as vilas do norte, e pasábamos por Lalín, e parábamos aquí. Que casa grande, que pazo, que labrego acomodado non tiña unha viña nos ocalcos de Cabanelas ou de Banga, parroquias vitícolas do Carballiño. E ese maridaxe entre o viño de Cabanelas, o tinto de Cabanelas e o cocido, témolo, pois, dende sempre. Bueno, xa sin máis, eso, agradecer a cordialidade e a hospitalidade, comprometerme non só a comelo unha vez ao ano, porque esa proximidade fai que polo menos o ano veñamos tres ou catro veces comer o cocido de Lalín, e invitarvos a todos a disfrutar tamén do pulpo do Carballiño. Moitas gracias. Xornalista, comunicadora, productora audiovisual, con máis de 20 anos no mundo da comunicación, presentou algún dos programas míticos da televisión de Galicia, Supermartes, O Clan dos Impostores, o musical Quen Toca, O Mellor Chiste do Ano, Grandes Lugares, Fun polo Aire, colaboradora habitual da Radio Galega, guionista e directora de documentais e formatos para televisión. Participou con Universal na produción dos videoclips de algúns dos artistas máis relevantes a nivel internacional como Alejandro Sanz ou Enrique Iglesias. O seu labor como produtora levouna a traballar en lugares como Nova York, Madrid, Portugal ou os Países Baixos. A súa grande paixón é a música, e tocou o oboe durante 20 anos na banda de música municipal de Padrón. É madriña da Asociación para a Loita contra a Atrofia Muscular Espiñal de Galicia, Galiciame, desde o nacemento da asociación no ano 2013. O que máis lle gusta é vivir, pero vivir na aldea e disfrutar da familia e dos veciños. Ela é Belén Xestal. Xuro e prometo defender o cocido de Lalín e adquiro o compromiso de degustalo polo menos unha vez ao ano, a ser posible na compañía dos comendadores e a ser posible na compañía desta gran veciñanza. Grazas. Imponlle a capa don Antón Lamazares. Autoritate quam mi cotionis dignitas concedit, te comendatrici nominamos. Benvida. Moitísimas grazas. En primeiro lugar,
É moi difícil dicir cualquier cousa despois de escoitar ao señor Portomeñe. Creo que nos representa a todos co que dixo e é maravilloso todo canto dixo. Estou moi agradecida, moi agradecida. Eu sou unha rapaza, como ben decía Xacobo, que tanto admiro, unha rapaza que naceu nunha aldea de Padró, en Carcacía, que vivo nos afectos, e fun criada nos afectos dunha veciñanza que é máis que iso, que é familia, e que me une a min con Lalín. Pois únenme exactamente iso. Eu, mire donde mire hoxe, vexo amigas, vexo amigos, e vexo esa veciñanza que me dá exactamente os mesmos afectos que eu atopo na aldea onde nacín. Eu síntome, cando veño Lalín, na casa, en familia. Eu creo que eso é o máximo que pode aspirar unha persoa, porque creo que nos valores da aldea, nos valores da familia, están os valores fundamentais que debemos ter calquer ser humano. E esos valores son os que van tamén implícitos no cocido. O cocido hai que facelo con moito amor, e isto en Lalín, a veciñanza, sabe moito. Estou moi emocionada, moi agradecida, e prometo, claro que prometo, non só comer o cocido de Lalín, senón levar Lalín a donde queira que eu vaya. Moitas grazas. Fundada fai 25 anos en Lyon, Francia, Utopia arrancou no mercado internacional no ano 2008 coas súas instalacións turísticas nos parques nacionais de Canadá. No ano 2012 en Montreal para Norteamérica, no ano 2013 na China e no 2017 nos Estados Unidos. No ano 2018 instalouse tamén en Shanghai e no ano 2021 anunciou a súa apertura dunha delegación en Madrid, facendo no ano 2022 en Buenos Aires, Argentina. Utopia está presente na actualidade en 9 países e 3 continentes, con estudos de mercado e novos proxectos en Marrocos, República Dominicana, Suecia, Chile e Costa Rica. CEO de Utopia Internacional, don Michel Duguier, no ano 2015 foi cando coñeceu a Philippe Bosan, fundador e presidente de Utopia, e cando o Ministerio de Asuntos Exteriores de Francia lle ofreceu a Utopia convertirse en membro da Organización Mundial do Turismo en nome de Francia. Pero xa anteriormente, no ano 2014 ou 2017, Michel Duguier foi director de Turismo do Ministerio de Asuntos Exteriores e representante da ONTE Nacións Unidas. No ano 2017 foi director xeral do Comité Regional de Turismo da Aquitania, ata a súa incorporación en Utopia Internacional. Autor de diversos libros sobre turismo, profesor na Universidade de Burdeos e na Toulouse Business School, no ano 2020, os Ministerios de Asuntos Exteriores e o Ministerio de Economía otorgáronlle a Medalla de Ouro ao Turismo. E hoxe, continuando coa internacionalización da encomenda do cocido de Lalín, é nomeado novo comendador. Con todos vostedes, don Michel Duguier. Juro, prometo defender el cocido de Lalín y adquiero el compromiso de degustarlo por lo menos una vez al año, a ser posible en compañía de los comendadores y también todos los que quieren compartir conmigo. Imponlle a capa, dona Nava Castro. Autoritate quam mi cocionis dignitas concedi, te comendatore nominamos. Bienvenido. Gracias. Me va a firmar ahí. Ahí.
Bueno, gran comendador, gracias, gracias a todos los comendadores y a todos vosotros. Voy a intentar no sobrepasar los dos minutos. Galicia, para mí, era un sitio donde iba a descubrir la naturaleza y desde hace años venía a comer mariscos y a descubrir las rías y los pueblos. Luego me nombraron vicepresidente del Camino de Santiago en Francia y pues tuve que hacer los Caminos de Santiago. Pero antes descubrí y conocí al gran comendador Pepe y ahí descubrí un mundo y descubrí una familia y amigos. Una familia, y digo una familia porque ayer Pepe hizo algo que no mucha gente hace y que no me esperaba en Galicia. Me dejó su mujer. Su cuñada. Una amiga. Pero cuidado, estaba mi mujer también, Rocío. Y os aseguro que el día de ayer pues, fue un día que voy a marcar en mi calendario porque no cojo mucho tiempo habitualmente como político, como empresario. No tengo el tiempo de disfrutar lo que he disfrutado ayer y te doy las gracias, de verdad. Pasé un día espléndido en el cual hemos disfrutado de muchos bares, de muchos restaurantes. Y el cocido de la Lin, para mí, se me dice que voy a tener que comerlo una vez al menos este año. Ya he comido tres, o sea que hoy es el cuarto. Creo que lo voy a poder conseguir. Y la verdad, hubo un ministro de Asuntos Exteriores, en una época de Napoleón, no es la mejor época, pero le dijo, emperador, darme buenos quesos y haré buenos embajadores. Yo lo único que puedo decir, darme un buen cocido, y en Lalín tengo el buen cocido, y seré un buen embajador de España y de Galicia, y voy a hacer una buena promoción. Muchísimas gracias. Naceu en Ourense, é licenciado en Dereito pola Universidade de Santiago de Compostela no ano 1997 e ingresou no Corpo Superior de Inspectores de Facenda do Estado, especializado en inspeccións financeiras e tributaria e aduanas e impostos especiais. Foi vocal nato do Comité e do Pleno do Consorcio da Zona Franca de Vigo dende o ano 2009 ao 2014. É representante da aduana española en diferentes comités de reformas do Código Aduaneiro Comunitario no ano 2009. Ademais de membro de diferentes comisións da Autoridade Portuaria de Vigo para a coordinación dos controis do comercio exterior, profesor asociado do Departamento de Dereito Financeiro na Universidade de Vigo dende o ano 2002 a 2006. É docente especialista en materia de impostos sobre o valor engadido e comercio exterior en contabilización de impostos. Dende o ano 2016 ata o 2021, José González Vázquez foi deputado do Parlamento de Galicia, onde desempeñou funcións como voceiro de Medio Rural do Grupo Parlamentario Popular, membro da Comisión 7ª de Agricultura, Alimentación, Gandeiría e Montes, membro da Comisión 3ª, Economía, Facenda e Orzamentos, vicepresidente da Comisión Permanente Non Legislativa para Relacións cos Consellos de Contas e membro da Comisión Especial de Estudos e Análisis das Reformas da Política Forestal de Prevención e Extinción de Incendios Forestal do Plan Forestal de Galicia. E dende o ano 2018 ata a actualidade é conselleiro de Medio Rural da Xunta de Galicia. Falamos de don José González Vázquez. Xuro defender o cocido de Lalín e adquiro o compromiso de degustalo polo menos unha vez o ano,
a ser posible, na compañía dos comendadores. E vai no capar don José Luis Martínez Almeida. Autoritate, quan mil cuestiones límites concedi, te comendador nominamos. Benvido, José. Gracias. Vai firmar ahí. Bos días a todos e a todas. Decía o insigne escritor e gastrónomo Álvaro Cunqueiro que un cocido completo require de asento reposado, require tamén de calor nos pés, de paz interior e remollo da boca con viño tinto cada 4 bocados. Este é o sacramento, é o que decía él. Eu que son un comedor habitual de cocidos tamén aquí en Lalín, lembro con moita añoranza os cocidos da miña infancia na casa dos meus avós maternos. Eran cocidos que cumprían moitas das características que decía Cunqueiro. Eran de asento reposado, recordo que o meu avó se levantaba polas mañáns para encender a cociña de leña, e tamén de sobremesas, onde, mentre os maiores debatían sobre o humano e sobre o divino, os pequenos nos acercábamos á chimenea onde daba ese calor nos pés. Igual non había moita paz interior, porque ás veces debatíase longo e tendido, xa saben o que pasa nas familias, pero tamén podía ser que o licor de betónica, que era unha especialidade da casa, pois axudara a que non houbera esa paz interior. E o que sí, aínda que eu era pequeno e bebía auga, estou totalmente de acordo, estou seguro que todos vostedes o estarán, que o viño tinto, sempre galego, fai unha maridaxe extraordinaria tamén co cocido. Querido Pepe, comendadores e comendadoras, eu, logo deste xuramento, podo dicir que non sei se serei o que defenda con máis forza, pero, dende logo, defenderei con moitísima forza o cocido de Lalín. Moitas grazas. El último dos comendadores da edición da encomenda 2024, na actualidade, é xefe do Servizo de Oncoloxía do Hospital Clínico Universitario de Santiago de Compostela, director do Grupo de Oncoloxía Translacional do Instituto de Investigación Sanitaria IDIS e coordinador da área de cancro do mesmo, ademais de ser profesor titular da Facultade de Medicina da Universidade de Santiago de Compostela. Obtivo o seu título de médico na Universidade de Madrid, complementando a súa formación como especialista en Oncoloxía Médica en Asturias, acreditado pola Sociedade Europea de Oncoloxía Médica no ano 1989. Continuou formándose, traballando e sendo recoñecido internacionalmente no Hospital Internacional de Ámsterdam, así como nos hospitais de Navarra e Vitoria. Neste último tamén fundou o Servizo de Oncoloxía Médica. Máis de 150 ensaios clínicos como investigador principal, ademais de ser o responsable da investigación translacional en tumores sólidos, principalmente en cancros de mama e digestivo. Autor de máis de 200 publicacións e capítulos de libros nacionais e internacionais. Participou en máis de 10 patentes e 2 spin-off. O seu grupo é líder en biopsia líquida en España. Na actualidade é presidente da Asociación Española de Investigación contra o Cancro. Falamos do doutor don Rafael López López. Xuro defender o cocido de Lalín e adquiro o compromiso de desgustalo. Polo menos unha vez ao ano e a ser posible na compañía dos comendadores. Imponlle a capa dona Clara Rodríguez Paco.
autoritate quam mi coaciones dignitas concedit, te comendatore nominamos. Benvido, Rafael. Va a firmar ahí. Mayores recordos que tiño de pequeno é a matanza, que vou dicir eu da matanza en Lalín. Pero a familia, os amigos, os veciños, todos nos xuntábamos formando un equipo. Era unha festa, a veces era un traballo. É o mismo que Lalín, este pobo, esta vila, que se fixo a sí misma, que é un exemplo para todos os galegos do desenvolvemento que ten, é un espello para o progreso de Galicia. Eu creo que o meu sentimento máis importante é felicitar os veciños e as veciñas deste pobo, desta vila, porque conseguiron algo que poucos pobos en Galicia fixeron. Todos xuntos, formando un equipo, como os dous grandes equipos da miña vida, non? Os que son parte de ser comendadores. A miña familia, que é o pilar fundamental, é o grupo Oncomed, que somos unos médicos, biólogos, investigadores, que soñamos con eliminar o cancro, eliminar o sufrimento do cancro da fada terra. Como é feliz o que morra soñando. É desgraciado o que morre sin soñar. Desgraciado o que non prove o cocido de Lalín. Gracias, Lalín. A continuación, fai uso da palabra don José Crespo Iglesias, gran comendador da encomenda do cocido de Lalín. Querido presidente, querida pregoeira, querido presidente da Diputación, que é a primeira vez que estáis aquí neste concello teu amigo como presidente de Diputación, igual que Paula, alcaldesa de Silleda, que volve ser alcaldesa, que é o primeiro acto no que a vexo. Queridos compañeros da comarca do Deza, alcaldes, portavoces, querido xefe da oposición de aquí, de noso concello de Lalín, eurodiputado Nicolás, autoridades que nos acompañades, que algún aseguro que queda sin nomear, comendadores, novos comendadores, antigos comendadores, que debe ser que o día estaba bo, porque nunca vin tantos nun encomendado cocido. Eu creo que o tempo tamén influye para os comendadores de vello. E queridos novos comendadores, a partir de agora, Michel, tú ya entiendes un poco el gallego, ¿no? Sí. Con un día de elección o dos, ya casi. Queridos novos comendadores, a partir de hoxe, sodes fillos adoptivos de Lalín, de algún xeito. Eso sabedes que ten obligacións e compromisos. Así que non me cabe dúbida de que en Lalín, que somos un pobo agradecido, fago miñas as verbas de don Rafael López, que dixo algo que para nós é moi importante en Lalín, que Lalín somos un pobo que nos fixemos a nos mesmos. Eso é certo. Estamos aquí no interior de Galicia, no eixe de Galicia, e, polo tanto, somos un pouco autodidactas, que as lagoas clásicas do autodidactismo. Os autodidactas teñen lagoas, algunhas delas bastante insondables, pero son auténticos. E non somos auténticos, o mellor por estar aquí nun eixe de carreteras, herdamos os lalinenses o bon facer do trato de tantos camiñantes que pasaban por Lalín, e, polo tanto, cada vez que un lalinense está fora, convirtese nun embaixador da súa terra. Da igual que sea en Madrid como Andrés, que é o noso gran embaixador, gratis, por certo, en Madrid, e que o quere moito todo o mundo, e que lle agradezco que veu un coche desde Madrid hoxe que tiña medo a chegar para non firmar os diplomas, entón levantouse ás 3 da mañá. Agora, despois de comer, vai ao xeito para lá, porque senón, mal asunto. E quero agradecerve a todos os que de Lalín, cando vamos por aí, sexa no resto de España ou sexa en calquer parte do mundo,
es el fémur de la linense. Un galego, cuando topas por Madrid y le preguntas dónde es, di, son de Galicia, pero sea de la Lín, di, eu son de la Lín. No quiere decir eso que seamos como los de Bilbao, pero sí que tenemos un sano orgullo de pertenecer aquí a este kilómetro cero. Eu no me quiero enrollar, que tenemos un día bonito para disfrutar ahora de festa, íbamos a abrir el campo de feira, luego a continuación escucharemos un magnífico pregón, que no teñades dúbidas, que hoy ya tuve un privilegio de ollalo, de Yolanda, e después habrá un desfile de carrozas y se remataremos con bococío. A las 5 de la tarde todos libres, por lo tanto, tranquilos, que tampoco dura tanto, y además vale lo pasar bien. Queridos comendadores, en la Lín somos agradecidos. E también nos damos puntadas en fío, porque también es obligación. Todos los que son comendadores de algún xeito tuvieron algo que ver con la Lín, directo o indirectamente. E algo fixestes por la Lín, todos vos, no te llades un día. Podían enumerar cada uno de los antiguos comendadores las novedades de todo lo que hicieron por la Lín, sin excepción una. E encima, tenemos la suerte de que cuando fai falta, tío deles. Yo que necesito presentar a feira do cocido en Madrid, chamo ao alcalde, digo, alcalde, cal é o mellor sitio que tens para... Pois eu creo que na Plaza Mayor, na Casa do Pan, é o sitio máis bonito que temos, nin concello, nin leches, ali, e préstame a Casa do Pan da Plaza Mayor. Quero decir que, a partir desde ahora, pasades tamén a ter unha dependencia boa, boa, do noso concello dos veciños e as veciñas de Lalín. E tamén digo que ninguén, como non damos nada gratis, e non damos nada gratis porque xa todos tedes méritos de... Os que fagades a partir de agora, benvidos sean. Pero os que tedes hasta agora son máis que suficientes para ser comendadores, fillos adoptivos de algún xeito de la Lín. Querida Yolanda, é certo que é a primeira escritora que é peregoira do Cocido. O primeiro, hai 56 anos, don Álvaro Cunqueiro foi o primeiro peregoiro do Cocido. Pero mulleres escritoras, era a primeira galega que é pregoeira do Cocido. Así que moitísimas gracias por prestarte a ser pregoeira. Xa era hora. Moitísimas gracias. Querido Víctor, todo o mundo, eu sabía o que era o Camiño de Santiago, hasta contaba facelo, pero hasta 93 nunca tuvemos claro que a cousa era como era. E aí, no goberno que estabas, puñestes en marcha un tinglado que hoxe é unha das señas de identidade, sin dúbida, de Galicia. Eu tamén digo, sempre, que o cocido, que tamén é unha ferramenta económica primordial, é a Lín, o Cuxacobeo é a Galicia. Ao mellor estou exagerando un pouco, pero eu estou convencido de que así é, porque nós temos zafarrancho de combate todo o inverno gracias ao cocido, e o Xacobeo ten zafarrancho de combate todo o ano gracias ao Xacobeo, Galicia me refiro. Así que nós agora que imos desestacionalizar o turismo, perdón, imos desestacionalizar o cocido, porque no Brau tamén se come o cocido, eh? A xente pensa que o cocido é un plato de inverno, é mentira. Nas casas da aldea, que é onde se mantiña realmente o cocido, nas casas da aldea comemos cocido. Eu lembro-me na miña casa, no mes de xullo, San Benito e o San Cristóbal, na miña casa sempre hai cocido. E o Santiago de Sello, que era onde era a miña aboa, tamén había cocido o día 25 de xullo e o 26, Santa Ana. Por tanto, o cocido podese comer todo o ano, non é un plato de inverno, aínda que de inverno se cadra presta un pouquinho mellor. Víctor, aquí pasando os camiños de Santiago, xúntanse aquí o camiño de inverno e o camiño mozárabe, sin dúbida, o feito de que o Xacobeo tivera tanto impulso, en parte gracias a ti, para nós é un motivo de estarche agradecidos. Hai moitos anos que tiñas que ter esta capa, pero como todo na vida vai pasando, pero sempre chega a cousa, sempre chega a cousa. Así que moitísimas gracias, Víctor, porque o mereces sobradamente. Paco Fumega, aparte de ser unha magnífica persoa, a verdade, dixo el, as festas que hai en Galicia está toda plagada, toda xa de festas, pero sin dúbida hai unhas que se cadra son máis importantes que outras, cada un pensa na súa, lóxicamente, pero o que é certo é que de momento a Feira do Cocido e a Festa do Pulpo do Carballeño son dúas das feiras internacionais que hai non en Galicia, en España, porque de momento gastronómicas hai tres festas, as tres galegas, en parte Nava Castro tuvo moito que ver con eso, pero das tres que hai, unha delas é o Carballiño e outra é la Lín. Ti xuraches defender o cocido, comer o cocido unha vez ao ano. Valo comer moitas máis veces, pero o pulpo sí que como moitas máis que unha vez ao ano. Así que tranquilo, que por certo, como sempre nos cadra
mal, porque aquí hai festas todo o brao, non fun nunca o día propio da festa do pulpo. Por lo tanto, inda que é a festa do polvo, eu iré a festa do pulpo cando me invites, porque sí que teño unha deuda pendiente. Gracias, veciño, amigo, e non cabe dúbida que a relación entre a Liño e o Carballiño é histórica. Eu lembro-me cando era neno que vivíamos das feiras, as feiras do interior, que eran Melide, Chantada, Carballiño e Lalín, os tratantes andaban recorrendo todas elas. E como sabía todos os meses, unha ou dúas veces ao mes, sin dúbida, conocíamos as localidades, e eu coñecí o Carballiño gracias á feira. Así que gracias, Fumega. Querida Belén, deben nacidos a ser agradecidos. Levas moitos anos preocupándote por Lalín, especialmente pola feira do Cociu, igual que o amigo Xacobe. O que pasa é que Xacobe algún día tocarache tamén. E tranquilo, que non hai... Hai tempo, Pepe. Como somos un pobo agradecido, eu quero xa agradecer, valga a redundancia, que hoxe se xa comendadora do cocido, porque o tes moi merecido. Conoces prácticamente todas as aldeas de Lalín, casi todas as parroquias. Fuches ver como facían as carrozas, falabas ca xente, mirabas e facías unhas reportaxes fantásticas. E iso é promover Lalín e darlle nome a Lalín. Querido Michel, voy a hablar en castellano porque el gallego lo aprenderás, no te quepa duda, pero no sé si viniendo a Lalín o a Galicia, pero el que viene a Galicia normalmente se queda. Es un gran experto en turismo a nivel internacional. Utopía es una referencia en turismo sostenible, eso que se lleva ahora tanto, pero que sí que es cierto que hace falta un turismo de tranquilidad, un turismo para conocer el paisaje de los pueblos, un turismo más dulce y más acorde con los tiempos que corren. Y ahí seguro que Michel nos dará unas muy buenas lecciones. Estoy convencido, desde que lo conocí, la verdad es que me cayó francamente bien. También tengo que decirte, por conveniencia propia, porque también yo lo que quería es que tu empresa aterrizara en Lalín, estamos a 100 por hora con el proyecto que ya presentasteis definitivamente la semana pasada. Lo antes que podamos os vamos a dar licencia para que sea esa realidad, esas 30.000 pernotaciones año que presumís que hay en Lalín. Yo le pregunté, oye, lo de 30.000 nos pasaréis un poco, no haréis como los políticos que habláis de mucha cantidad para que luego sea menos. Y digo yo, bueno, ¿tenéis enchufe con Booking? Y dice, no, Booking para nosotros representa una muy pequeña parte. Nosotros tenemos nuestra web y hay gente en todo el mundo que recorre nuestras tres instalaciones. Es lo que necesitamos en Lalín, gente, porque el turismo tiene que ser nuestra tercera pata económica. Tenemos muchas vacas, tenemos una muy buena pequeña y mediana empresa, pero nos hace falta también que el turismo, con ese banderín que tenemos de enganche de la gastronomía, pues sea una herramienta económica de primer nivel. Querido consejero, querido José González, o prometido é deuda. Eu pedinche unha serie de cousas que, co permiso do presidente, pois tiñas que nos dar para Lalín, e dixenche que se as facías, que te nombraba comendador, e nombrei. Así que, moitas gracias por todo o que fixeches por nós. Lalín somos un pobo agradecido, efectivamente. O cocido, para que se xa completa, hai que tomalo con bo viño. De momento non o temos en Lalín. Agora ben, co cambio climático xa veremos. Eu xa me vexo plantando unhas boas viñas aí no Castro para que dé viño e poidamos ser xa autosuficientes. Pero, mentras tanto, hai que depender do gran viño que temos en Galicia, especialmente para o cocido Os Tintos. Gracias, José, por cumplir con Lalín. Don Rafael López, a verdade é que foi un caso curioso. Afortunadamente, non tiña a honra de coñecelo, porque non tuve un familiar ou alguén directo que tivera que digamos, que consultarse con él. Eso é unha bendición de Deus. Pero moitos ladinenses ya tuveron. Algúns deles comendadores pidíronme que nomear comendador do cocido a don Rafael López. Ah, vale, pues pareceme boa idea. Pero quedou a cousa aí sin máis, pero empezaron a chegar peticións de xente de Lalín, xente que non vos podedes imaginar. Mira, por que non lle pola capa do doutor Rafael López? Ti sabes lo que leva feito por a xente galega, pero especialmente os de Lalín, porque nos pertencemos á súa área sanitaria. A verdad, Rafael, é que nunca tive un comendador que a xente do povo me viñera a pedir por él como me pediron por ti.
Por lo tanto, que sepas que eres una persona muy querida en la Lín. A partir de ahora eres un fillo adoptivo, así que cuando llegue allí a tu consulta, un de la Lín tiene que tener un plus. confiemos en que ese sueño que te tiene Rafael se sea algún día una realidad. Las cosas primero hay que soñarlas, luego hay que poner los medios necesarios para llevarlas a cabo, y luego muchas de ellas terminan siendo una realidad. Así que o que no sueña una cosa como ti soñas eso del cancro, sin duda nunca se lograría. Pero en ese caso estoy convencido de que con eso, con Oncomet y con todo lo que está desfaciendo, pues seguro que algún día tenemos muy, muy buenas noticias. Gracias por lo que ya dedicas a tu profesión. Gracias. También cumplo un compromiso con los vecinos de la Lín que me pidieron para ti. Que sepas que aquí tienes muchos, muchos amigos. Y a todos vos, queridos ilustres comendadores, a partir de hoy somos más amigos si cabe. Ya no vos voy a pedir nada nuevo, porque normalmente nos premiamos antes de después lo que caiga en la red de peixe. Pero todos ustedes ya suficientes méritos. Gracias, bienvenidos a la Lín, bienvenidos a Kilómetro Cero. Presidente, que sepas que ti que eres comendador de edad xa bastantes anos, que sepas que estos ilustres lalinenses tamén son ilustres galegos por ende. Así que moitísimas gracias a todos, disfrutade do día e vamos a seguir festa. Moitas gracias. Creo que tenemos que ir siempre ahora. Sí, todo junto,